Pois de novo, señoras e señores, estamos de novo con todos vostedes. Lle damos a boa noite e a benvida a Ángel Moldes, alcalde de Poio. Moi boa noite, benvido, como estamos, señor Moldes? Boa noite, moi ben. Ven vostede de tapas ou xa se acabaron? Pois onte, decir, bueno, a gastronomía no noso concello continúa todo o ano, decir, por sorte temos un concello que non só se basa na época forte de verán, sino que por sorte funciona durante todo o ano. E, bueno, onte, pois, efectivamente, vimos de entregar nesa gala da hostelería do noso concello pois eses premios da segunda edición de Tapé Apoio, donde os resultados pois son increíbles. É dicir, desde poder ter apadriñando este Tapé Apoio a 2 estrellas Michelin, como pode ser o caso de Pepe Vieira e Pepe Solla, con un xurado tan importante e, sobre todo, o que se doblegou o que é o número de restaurantes e cafeterías, tabernas e bares que participaron, e por outro lado estamos falando de máis de 7.000 tapas que foron, en este caso, pois... que pasaron polo concurso. Exactamente, decir... Porque o resto... Sí, decir, e despois hai xente incluso que nos consta que de alguna maneira consumiron esa tapa e nin tan siquiera votaron, decir, que serían a maiores. Claro. É moi gratificante, sobre todo onte ver pois nesa gala como existe pois unha unión que era un pouco que se buscaba con esa clausura, con esa entrega de premios que se convertira nunha gala de hostelería onde estaban invitados pois os propietarios dos hotéis, os propietarios en este caso dos establecementos participantes, pero tamén aqueles que non participaron e todas aquelas persoas pois que de alguna maneira recibiron os premios. Era moi bonito ver ese ambiente, decir, onde existía unha colaboración entre a administración, entre os autónomos, entre os empresarios, que sexan os hoteleiros tamén os que cedan e as empresas locais, como pode ser o caso de Freud, Pescamar, as navieiras, que sexan os que eles mesmos cedan eses premios, máis de 7.500 euros en premios, que se di pronto, pero é unha cifra moi importante, e creo que eso o que ven a demostrar é que o que nos considerábamos no seu día, cando estábamos na oposición, que era algo importante a facer no noso concello, pois os resultados aí están, e na segunda edición creo que o Tapé Apoio é, e isto non di o alcalde de Poio, sino que o di, por exemplo, o director da Escola Superior de Hostelería de Galicia, uns dos certames de tapea de toda Galicia máis importantes polo número de participantes, polo nivel das propias tapas e, sobre todo, pola implicación que existe en todo o tecido. O que se buscaba con este evento é, primeiro, buscar un desarrollo socioeconómico do noso concello e o que nos planteamos sempre, que non sexa no suyo e agosto, que por sorte xa o concello funciona de por sí, sino que sexa durante todo o ano. E por eso se dixe o mes de maio como referente, está consensuado co sector, se vai a manter para esa terceira edición e creo que despois dos resultados deste ano, creo que o que hai que facer é pois eso, seguir mellorando e sobre todo consolidando pois algo tan importante como é no noso concello a hostelería. Hostelería e gastronomía que, bueno, pois é produto kilómetro cero, o produto mar, o produto da horta, o produto do lago, vale? Por seguir un pouquiño xa, e logo metémonos, bueno, no análisis da política, pero podíamos seguir un pouquiño no rango do turismo, ou no sector turístico, en todo o entramado que leva e os seus sectores, porque xa vostedes en Fitur xa fixeron, digamos que, un espacio propio de Poio para axudar ou promocionar incluso esta cultura gastronómica, non? A ver, nos desde a nosa chegada ao goberno tiñamos algo claro que o feito, por exemplo, de Fitur, que é un dos maiores escaparates que hai a nivel internacional no mundo do turismo. Si que é certo que o anterior goberno, pois, na feira, pois, estaba, pois, en este caso, pois, con uns folletos e demais. Nos, a sorte que tuvemos ao primeiro ano é buscar esa colaboración con outras administracións. O primeiro ano que chegamos ao goberno xa podemos ter en Fitur unha das presentacións máis potentes que existiu, e isto non di o alcalde de Poio, sino que o di a propia organización de Fitur, que foi considerado unha das mellores presentacións que se fixeron na propia feira. E xa nesta segunda edición, pois o que buscamos xa foi, en este caso, pois ter xa o que é un stand e publicidade permanente na propia entrada, que por sorte foi un acerto, porque as entradas de televisións, tanto a nivel nacional como internacional, a maioría deles utilizaron o fondo do noso concello cando es facían as súas, en este caso, as súas retransmisións ou os seus directos, e para nós é fundamental. É dicir, nós tiñamos claro que os sectores fundamentais do noso concello, pois temos o mar, que é un sector imprescindible, estamos falando de ter máis de 500 mariscadoras e mariscadores no noso concello, bateeiros, mariñeiros, logo para nós é importantísimo, o turismo fundamental, e aí estamos traballando, é dicir, son piares fundamentais, e eso se relaciona con todo. Nos, por exemplo, na oposición tiñamos o noso compromiso que unha vez chegado ao goberno a buscar solucións á falla de estacionamento. O noso compromiso era, no primeiro mandato, conseguir máis de 1.000 plazas. Eso o conseguimos
nos 2 primeiros anos, xa non é que vayan a esperar a rematar o mandato, sino que nos, en zonas como pode ser, por exemplo, o caso de Samieira Covelo, que había unha problemática importante, fomos quen de negociar cos propietarios e habilitar para a xente que vai ás praias, para os veciños, que son que menos preocupa, para os visitantes, para nutrir a propia hostelería, pois unha zona céntrica e moi ben, en este caso, adaptada para crear novas plazas de estacionamento no Covelo Samieira. Na zona de San Salvador, no entorno de Anafáns, pois no entorno de, en este caso, pois duns dos referentes dos centros de saúde do noso concello, pois temos unha parcela onde entran máis de 300 vehículos que fomos quen tamén de negociar e conseguir esa parcela. E moi preto dali, na antigua finca de Coca-Cola, na Rúa Baliña, onde nunha calle que viven máis de 1500 veciños, pois fomos quen de chegar a un acordo cunha promotora que no seu día, cando construye, eso vai a ceder como zona verde, pero, mentras tanto, fomos quen de firmar un convenio e facer outra bolsa onde todos os días incluso funciona como estacionamiento disuasoria aos veciños do noso concello que van a traballar a cidade, a Pontevedra, pero estamos falando de máis de 400 vehículos que entran nesa parcela. E xa despois, o que nos entendemos como o aparcadoiro Estrela, que foi conseguir na parroquia de Combarro, é dicir, hai que recordar que estamos falando do segundo lugar despois da catedral máis visitado de toda Galicia, pois fomos quen de conseguir máis de 7.000 metros de aparcamento, ademais de firmar un convenio con Portos de Galicia para poder utilizar o propio Porto da Canteira. E un estacionamiento que non está pensado só no Brán, decir, porque está no centro do que é a Rúa Maceira, preto do que é o centro de saúde, preto dos supermercados, preto, en este caso, dos bancos, e que fai uso non só os veciños de Combarro, sino que fan uso todos os veciños do Concello de Pollo, porque para facer as súas xestións, para ir ao centro de saúde, pois fan uso dese aparcamento que, repito, estamos falando de máis de 7.000 metros, que desde aquí quero agradecer aos seus propietarios, é dicir, no seu día, pois, inda hai xente, incluso a propia oposición, que nos criticaba porque íbamos a pagar eses alquileres deses terreos. E eu o que lle digo aquí, que ademais de pagarlle eses veciños, eu lle dou as gracias, porque gracias a eses veciños que tuveron a vontade de poñer a disposición eses terreos, pois todos os veciños do Concello de Pollo e visitantes, pois agora podemos disfrutar dun estacionamento situado de forma estratégica e que son máis de 7.000 metros que estamos aportando para dar unha solución a unha demanda histórica que era a falla de aparcamento no que era a zona de Combarro. E iso era o compromiso, 1.000 en toda a legislatura e en menos de 2 anos pois superamos as 1.000 plazas e seguiremos traballando, é dicir, seguiremos con convenios e temos máis zonas onde hai que solucionar isto, como pode ser o caso de Campelo, como pode ser tamén zonas onde se vai o marisqueo, que tamén queremos ampliar esas zonas de estacionamento, porque entendemos que hoxe en día o ter unha boa zona de estacionamento é algo fundamental para que o teu concello siga crecendo. E iso se fixo con moita negociación. Estamos, no caso de Combarro, estamos falando que se di moi pronto de 30 propietarios, nalgún caso algúns que residían pois en Nueva York, en Canadá, hubo un traballo tremendo de todo o equipo, decir, e en este caso pois se puxeron de acordo a todos esos propietarios que dependíamos nuns des outros para poder ir avanzando neses terreos, e hoxe en día pois podemos ofrecerlle a todos os veciños pois en este caso máis de 1.000 plazas de aparcamento, que será o compromiso. Bueno, xa que estamos en Combarro, tamén hai melloras na conexión entre Casalvito e Pereiro e tamén da reforma da Casa de Combarro, non, para convertila en oficina de turismo, non? Mais que a nosa idea neste caso pois é existía pois un proxecto para a reforma do que era o antigo Ateneo. O que tuvemos que buscar xa primeiro foi unha ubicación para que tamén quero dar as gracias á asociación de esa predisposición a colaborar para desplazarse á Escola do Campo. Agora están nestes momentos facendo esa situación de restauración por parte da Deputación de Pontevedra. E a idea é que se convirta nun espacio pois museístico, pois relacionado co mar. Falabas en este caso da conexión, da importancia, hai que recordar que a P808 é unha estrada que onde pasan 20.000 vehículos todos os días, donde nós, e aquí o digo, o decía antes na oposición e o manteño no goberno, a nosa aposta non é facer un corredor, é dicir, nós entendemos que é un problema o feito de que pasen 20.000 vehículos pola P808, pero tamén é unha oportunidade, porque o negocio que xeran eses 20.000 vehículos que pasan por este entorno é moi importantísimo para o desarrollo do noso municipio, e así o contrasta o número de negocios que existen ao redor deste vial. Que é o que tendemos nós?
que os viales alternativos hai que melloralos para ter, sobre todo en zonas complicadas como pode ser o núcleo do Combarro, ter alternativas para que a xente pois poda salvar esas retencións que poidan existir. E unha das primeiras prioridades pois era a conexión entre o Camiño da Bouza e o que é o Camiño Real ata Chancela Samieira, e nestes momentos se está actuando, saliu a licitación, a COPSA foi en este caso a empresa que ganou ese concurso, e con un convenio 50% xunta, 50% concello de plans estratégicos da Consellería de Presidencia, logramos esa financiación e estamos facendo pois un vial alternativo que estamos en este caso ampliando o máximo posible, con zoas exclusivas para peóns e tamén pois con esa, en este caso con esa, pensando no sostible, no medio ambiente, con un carril bici tamén para que todas esas persoas que queiran ir en bici pola parte alta de Combarro o poidan facer sin ningún problema. É un feito, é dicir, o que se pode ver non é opinable. Chegamos, en menos de 2 anos, unha das actuacións importantes, estaríamos falando pois dese vial. Xa estábamos tocando Bran, praias, situación, limpeza, mantemento, bandeiras azuis, sendeiros azuis tamén, e xa metemos no paquete, porque senón vamos a ir mal de tempo, os camiños, o camiño do Padre Sarmiento pola costa, o camiño espiritual cos 2 centros máis importantes que é o Mosteiro de Pollo e o Mosteiro da Armenteira, e metemos todo isto. Moi ben, pois nada, é dicir, nós, desde que chegamos ao goberno, a nosa intención foi traballar intensamente, é dicir, nós cando chegamos ao goberno, pois o anterior equipo de goberno, o tripartito, había perdido a bandeira azul de Siorto. Logo, o primeiro objetivo noso era recuperar, porque nos entendemos que as bandeiras azuis son distintivos de calidade e de excelencia. Pois no primeiro ano, pois esa aposta concreta, estudiamos ben o que foron os resultados dos últimos anos e demais, nos presentamos, cumplimos os requisitos e recuperamos esa bandeira azul. Ademais de esa bandeira azul, apostamos tamén polos sendeiros azuis e presentamos pois 2 sendeiros, en este caso, pois unha no que é a Ruta do Laño e a Ruta dos Muiños de Samieira. E presentamos tamén e tamén foron otorgados. E este ano nos fixeron un examen desas bandeiras que conseguimos, claro, e deu aprobado e aí as mantemos. Creo que o importante neste caso destes distintivos de excelencia, ademais de conseguilos, é o feito de mantelos. É dicir, para todos os veciños que nos están vendo, o feito de unha bandeira ter un distintivo azul, pois significa moitísimas cousas, pero tamén supón un gasto e unha inversión importante para as arcas municipais. Eso nos supón o feito de ter socorristas, o feito de ter unhas garantías de seguridade, de accesibilidade, e eso pois se fai diariamente. No caso do noso concello, hai que decilo, que as praias non é tan só unha preocupación para os visitantes, que tamén o é, pero tamén nos preocupan que os nosos veciños poidan disfrutar. Por eso xa levamos casi un mes coas nosas playas xa, cos servicios de mantemento, reposición de duchas, xa están colocadas as duchas, nos non esperamos a que vean os turistas, sino que xa os veciños que están indo, claro, nestes días de praia xa están disfrutando das duchas para dar os baños, en este caso cos movimentos de area, nas playas que as mareas, pois en este caso, pois os perxudican, e coa limpieza, coa maquinaria e co persoal xa traballando de forma intensa neses areais. Logo, o noso plantexamento é: nos gustan que veñan os turistas, pero nos preocupan que os veciños e veciñas poidan disfrutar das súas praias, e por eso neste mes de maio e neste mes de xuño pois xa poden disfrutar plenamente con todos os servicios e garantías e cos traballos todos de mantemento. Eu creo que é moi importante o feito de ter unhas praias en boas condicións, uns sendeiros en boas condicións. Tamén hai que decilo, e aquí aproveito, decir, o Concello de Pollo é un dos poucos concellos de todas as Rías Baixas que mantemos un servicio anual de desbroce, é dicir, no noso concello gastamos ao ano máis de 800.000 euros de desbroce. E desde aquí tamén quero aproveitar e pedir disculpas porque o ano é o que é, dicir, chove, desbrozas e as 2 semanas está igual. É dicir, pero nos mantemos ese servicio porque creemos que é importante, que é un servicio mixto, é dicir, temos un contrato con unha concesionaria que fai anualmente pois todo ese servicio, temos outro, en este caso, pois un servicio que en colaboración coa Asociación Son 23, do que eu me sinto, en este caso, pois me resulta moi gratificante poder contribuir tamén coa gran labor que fai este colectivo e nos manteñen as zonas pois de menos dificultade, en este caso, pois o entorno da Riboa, o Paseo de Lourido, a zona de baixo do Ponte da Barca, a zona de Áncar. E despois tamén pois temos con outras empresas puntualmente pois os servicios de mantemento e tamén con operarios municipais. Que sucede? Que o noso concello ten unha realidade, ten kilómetros de viais, pero donde nos programamos, en este caso, para que o desbroce chegue a todos os lados. Pero repito,
En moitos concellos o desbroce só se fai a partir do mes de maio. No noso concello os desbroces se fan todo o ano e por eso hai unha inversión importante e no capítulo nos presupostos máis de 700.000 euros se destinan ao que é o custe deses desbroces e dese mantemento durante todo o ano. Unha das estrelas é a Illa de Tambo. Cal é o plan de visitas para este ano? Bueno, pois a Illa de Tambo, nós desde que chegamos ao goberno, o primeiro que fixamos foi manter a coherencia do mesmo que dicíamos na oposición o mantuvemos no goberno. Eu nada máis chegar, xa anteriormente formábamos parte desa comisión de seguimento e nos reunimos, pois en este caso, cun dos colectivos que máis levaba traballado nesto e sabía, pois daquela, pois un redactor do que era o proxecto e unha serie de condicións. Nos reunimos con eles e o que dixemos é que nos entendíamos que se todos estábamos de acordo que será unánime, continuábamos co proxecto xa que existía anteriormente, co técnico que existía anteriormente e coas condicións que existían anteriormente. E iso que queremos manter. Logo, nós por eso pedimos un pouco de responsabilidade a todos os colectivos. Creo que sobra donde facer política no Concello, sobra, e creo que a Illa de Tambo ten que seguir sendo o que foi sempre, é dicir, que en este caso un orgullo para todos os veciños e veciñas do noso Concello. Temos que actuar con responsabilidade, é dicir, sempre todo se foi consensuando de forma unánime, e eu non entendo que exista algún colectivo e incluso algún partido político da corporación que o que antes valía cando estaba no goberno resulta que agora, cando está na oposición, non vale. É dicir, nos fomos serios. O primeiro que fixemos foi reunirnos cos colectivos e o noso compromiso de manter os técnicos que existían no seu día e pois manter esa comisión de seguimento, e o meu compromiso é claro, é dicir, calquer actuación que se faga en Tambo ten que salir consensuada desa comisión de seguimento. E todo aquilo que non teña un consenso ou unha maioría da comisión de seguimento non se vai a facer. Logo, creo que máis democrático non se pode ser. Logo, eu o que pido é eso, que actúe todo o mundo con responsabilidade, que sobra donde facer política, que aparten do conflito político o interés que poida existir por a Illa de Tambo e que demostren con responsabilidade que o que realmente lle interesa é que esa illa se converta no que xa é, que é pois un tesouro de todos os veciños. Existe un compromiso ahora por parte da Consellería de Cultura para empezar con unha excavación arqueolóxica para dar outro interés patrimonial a esa illa, e aí seguiremos. Sobre todo, o que máis nos preocupa é seguir con ese respeto polo patrimonio, por ese respeto do sostible, do medio ambiente, e aí vamos a seguir traballando. E o bosque de secollas máis grande e máis importante de Europa, Secollas Roxas, que hai que matizar isto. Sí, moi importante. No Castrove, fai uns 32 anos que se plantou eso, e que ademais, bueno, hubo un homenaxe e un recordo a Manuel Viéitez, que foi un dos destacados impulsores deste bosque. Como está, que importancia ten e que importancia ten non só para nós e para moitos de aquí, sino a nivel internacional, non? Sí, é dicir, moitas veces isto sucede que ao vivir nun entorno non valoramos realmente o que temos, claro. É dicir, o bosque de Colón, que como así se chama e como parecía que facía un tempo que parece que se evitaba chamalo polo nome, é dicir, o bosque de Secollas, sí, o bosque de Secollas, pero o seu nome é o bosque de Colón. En homenaxe. É tal cual, é dicir, a importancia que ten é primeiro que é o que representa, é dicir, no seu día foi un acordo unánime tanto no Congreso como no Senado dos Estados Unidos, cando o profesor McElroy ese estudio do terreo e aí dixo que no Castrove era onde tiña que facerse esa plantación. Tuvemos a sorte que nos visitou e quiso estar nesa homenaxe a Manuel Viéitez, decir que era un asente forestal cunha sensibilidade especial para este bosque, e creo que outro día pois lle fixemos un homenaxe moi sentido con toda a súa familia, coa propia presencia do propio profesor, con máis de 91 anos que quiso estar aquí viaxando coa súa muller, e creo que eso representa pois o que é un pulmón no Castrove, o que representa en este caso, decir, todo ese bosque de Colón, ese bosque de Secollas, e sobre todo temos que ser conscientes de mediáticamente o que supón, decir, cada vez son máis os medios internacionales que recollen a información sobre este bosque e sobre todo o seu significado e o nexo de unión, pois que en este caso que demostra o feito con o Estado español, con Galicia, con Pollo, con Estados Unidos. Por eso nos seguiremos nesa labor de colaboración co propietario do bosque, que son a propia Comunidade de Montes de San Xoán, e para nós seguirá sendo un referente, un símbolo do noso concello. E servicio de... Bueno, antes do servicio de auga, como está, minuto de resultado do Parque Empresarial de Fraga Moreira. En que fase está e como está e cando... Ben, decir, nós tamén unha das prioridades deste goberno pois era o polígono de Fraga Moreira. Levamos traballando en isto, decir, moi intensamente, decir, o primeiro que foi facer un cronograma coa propia Consellería e a partir de aí pois traballar en garantizar
por exemplo, de onde se iba, en este caso, a surtir a súa auga, que iba a suceder co saneamiento, hacia onde iba a vertir. Logo, todos esas son respostas que hubo que dar para poder formar un documento e que próximamente xa foi emitido para informar medioambientalmente pola Xunta, será exposto públicamente e dar un paso importantísimo para camiñar hacia de adiante e poder xa que se son realidad. E a mí me gusta moito sempre unha frase que di a propia conselleira: xa non considera un polígono industrial de Poio, sino que é un polígono industrial para a comarca de Pontevedra. Eu creo que vai ser un motor económico moi importante para o noso concello, tanto na implantación de, en este caso... Isto leva moitos anos co proxecto, dando voltas. Tal cual. Eu creo que foi un acerto por parte da Xunta de Galicia tamén o feito de que non hai a necesidade de desarrollar todos os viais. Con estes plans de urbanización novos, o que fai a Xunta é crear o que son os viais estruturantes, os importantes, e a partir de aí, según a demanda que exista, para que non exista a necesidade de poder desfacer viais e demais, según a demanda das empresas que se queiran incorporar, que se queiran implantar, o que se vai facendo adaptación a eso. Logo, nós o que queremos é seguir traballando, seguir dando pasos para que en pouco tempo pois esa é unha realidade, pero hai que darse conta que aquí hubo que solucionar problemas que históricamente non se daba resposta. Por eso, cando falabas do contrato da auga, unha das importancias que ten ese novo contrato da auga, que ese contrato da auga garantiza máis de 15 millóns, máis de que se di moi pronto, vai ser a maior inversión histórica do noso concello, máis de 15 millóns de euros en obras de saneamiento e de abastecemento. E unha das obras que... Unha mellora na rede. Claro, unha das obras que leva son uns depósitos no que son, en este caso, pois no alto do Sartal, na Zapata, que vai a parte de permitir que non teñamos que comprar, como atado agora, casi o 70-75% da auga que se consume no noso concello, hai que comprala a Pontevedra. O que nos vai permitir con ese depósito é non ter que comprar tanta auga e ao mesmo tempo vai a servir, xunto con outro depósito adicional, para dar servicio ao que é o futuro polígono. Por eso, a importancia, e nós non entendemos como pode haber, ainda de hoxe, partidos que critiquen ese novo contrato da auga coa importancia que ten. O contrato é de 20 anos, non? Xusto, sí. Vale. E o que a oposición o que critica é o recibo, o coste. Vai encarecer moito? Ben, vamos a ser claros. Mira, nós cando chegamos ao goberno nos atopamos, decir que é unha pena que a oposición con tantas leccións que nos quere dar agora levaban 8 anos con ese contrato sin ser capaces, en este caso, de aprobalo. Logo é unha pena que despois de estar 8 anos con ese contrato prorrogado e caducado, esa demostración que nos queren decir ahora de boa xestión, pois tuveron durante eses 8 anos con el caducado e con ese contrato de alguna maneira en precario para demostrar todo o que querían facer. Por que non puderon facer? Pois mire, nós cando chegamos ao goberno nos atopamos con un estudio que o primeiro que tiña era un informe desfavorable da anterior secretaria, da interventora e do actual secretario do Concello, donde había máis de 15 puntos que nos decían que era inviable con ese estudio económico poder facer ese contrato. Primeira razón, co cambio da lei, antes o que se cobraba aos veciños era unha tasa, e agora a lei só permite tarifa. Logo, o primeiro xa era que se chegamos a seguir con ese documento, chegado onde estamos agora, casi no último paso para aprobar o contrato, podría perfectamente volver a ir á casilla de inicio, porque incumplía a lei. Fíxese que se incumplía a lei, que foron a pagar un informe a un bufet de abogados en Cataluña, un informe privado, que gastaron máis de 8.000 euros para intentar que un abogado privado emitise un informe para entrar en contradición cos informes que si son vinculantes, que son o dos técnicos municipais. Por primeira vez se leva e isto é algo que parece fácil, pero podemos facer unha reflexión en todos os concellos e de toda España e a ver cantos contratos da auga desta dimensión van co informe favorable do secretario, do tesoreiro e da intervención. Este documento que nos presentamos leva todos os informes favorables. Por qué? Porque naceu nunha mesa co consenso de a consultora que nos tuvemos que traer, dos políticos e dos técnicos, e todos nunha mesma mesa. E iso que serviu foi para que en menos de 2 anos ser capaces de dar resposta ao que o anterior goberno non foi capaz de facer en 8. E iso que realmente lle molesta. Por eso ahora, e eu os entendo, decir, non é fácil facer oposición despois de estar 28 anos, pouco lle podes pedir a un goberno en menos de 2, decir, o que ti non foches capaz de facer en 28 anos, yo demandas ahora a un goberno en 1 ano e poucos meses. Logo creo que o que realmente lle molesta, eles non pensaban que íbamos a desatascar ese novo contrato da auga, que o máis importante, vai a dar respostas a algo que se pode medir. Decir, a mí me gusta falar sempre de persoas, porque podemos decir 15 millóns de euros en inversións, pero vamos a concretar un pouco máis. Bueno, pero en 20 anos. No. A inversión é Fíxese agora. que o noso contrato é tan exixente que no primeiro ano
lle vamos a dar servicio a 3 lugares que nos na oposición demos moito a matraca, que son veciños de Vilariño que están sin agua e sin saneamiento no 2024, 25, están sin agua e sin saneamiento. Logo, nós nese contrato lle poñemos 2 condicións. No primeiro ano hai que ter feito as obras de Vilariño, Fraga Moreira, que están sin agua e sin saneamiento, e da Caíra, donde se venden chalés de máis d'1 millón de euros e que moitos dos veciños ás 8 da mañán non teñen nin saben se poden dar unha ducha ás 8 da mañán. Eso é a realidade que tiñamos e que heredamos no noso concello. Logo, nese contrato, o primeiro ano, lle obligamos a facer o que é, neste caso, pois, as actuacións. E no terceiro ano, teñen que ter xa implantado todas as actuacións do noso concello. Por eso, somos tan transparentes que falamos de 2 recibos. O primeiro ano, casualidades da vida, en vez de subir, baixa, e o terceiro ano, pois hai unha actualización, pero xa con todos os veciños disfrutando dese servicio. Por eso creemos que é un bo contrato, que vai a mellorar, que non hai que quedarse coas cifras só de 15 millóns, sino que hai que quedarse que é un feito histórico que os veciños de, por exemplo, de Vilariño van a poder ter agua, van a poder ter saneamiento, os veciños de Fraga Moreira, que vamos a repoñer servicios na PO 308, que vamos a solucionar os problemas, roturas constantes. Este fin de semana é a demostración clara de que a necesidade de un novo contrato de auga. Tuvemos roturas, por exemplo, en Lourido. Veciños que durante 8 horas non tuveron auga. Con ese novo contrato vamos a dar resposta a eses problemas. Na Caíra, roturas de auga. Por eso creo que hai que ser coherentes. Nos non tuvemos fácil. Chegamos a un goberno que tiña a débeda máis alta de toda a provincia, a terceiro de toda Galicia, e no noso primer presuposto do 2024, unha vez liquidado, conseguimos un superávit de 2.300.000 euros. Despois de reducir a débeda, de pagar máis de 1.200.000 en facturas que nos deixaron no caixón, e fomos que no noso primer presuposto a liquidar 2.300.000 de remanente e superávit. Que, por certo, esperemos que o señor presidente do goberno, Pedro Sánchez, a nós e ao resto de concellos de toda España nos permita gastar, en este caso, e invertir os cartos de todos os veciños, no meu caso, dos veciños de Poio, en recursos para eles, porque a día de hoxe, despois de facer ben os deberes, nos castiga o goberno de Pedro Sánchez e nos impide poder eses remanentes utilizalo en obras tan importantes para o noso concello. Señor Moldes, en 20 segundos, diga o que vostede queira o que eu non lle den preguntado como remate deste pase por esta edición. Estamos fora de tempo. Pois eu me gustaría facer unha reflexión e decir, e eu creo que Pollo está no seu mellor momento. Estamos falando que nestes momentos, neste ano, Pollo vai a ter máis de 12 millóns de euros en subvencións, en inversións. É unha cifra moi importante. Conseguimos 1.800.000 euros para a humanización do entorno da Barca. 4 millóns para algo tan importante como é o saneamiento e a importancia que ten na nosa ría e no noso sector marisqueiro. Vamos hoxe a presentar en Casalvito pois un proxecto de 800.000 euros. Falábamos antes de medio millón de euros para a unión, en este caso, de Conbarro con Chancelas e Samieira. Fomos quen de pensar tamén nos máis pequenos, de por primeira vez unha subvención de 300.000 euros da Xunta de Galicia, un servicio de atención temperá con psicólogos, pedagogía gratuita de 1 a 6 anos. Fomos quen de implantar e de comprar a antiga gardería de Campelo para poder facer un centro de día que estamos, en este caso, redactando ese proxecto. Nos faltan cousas por facer? Sí, pero o que temos que ter claro é que levamos menos de 2 anos gobernando e o ritmo é moi importante. Quedan 2 anos. Exactamente. E a seguir traballando. Señor Moldes, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Facía un ano que non viña por aquí, hasta que non tardemos tanto. Que non tardemos tanto. Cando vostedes me inviten, eu aquí, como sempre, agradecido. Foi unha casa que comigo sempre se portou moi ben, na oposición, no goberno, e creo que pois é un medio pois que no noso concello pois que tendes moita repercusión, moitos seguidores, e agradecer sempre non só a cobertura que facedes ao concello, sino a todos os eventos que se fan no concello, que é moi importante, unha vez que se fan, que se poidan de alguma maneira pois divulgar por toda a comarca e por toda Galicia. Un placer. Bo verán, hasta a vindeira ocasión. Moitísimas gracias, moi boa noite. Boa noite. Nos vamos, isto foi todo o que nos decía esta edición con Ángel Moldes, alcalde de Pollo, con Covadonga Salgado, directora do Intermag, e con Alberto Varela, alcalde de Vilagarcía de Arousa. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite. Gracias, saúdos, adiós.